insultando e ameazando. Así recibía o xerente da residencia Valle Inclán as 22 despedidas que hoxe acudían ao centro para falaren con él. Despois de 7 meses inactivas e 19 sentencias de nulidade, para elas é incomprensível que aínda non se efectivizasen as readmisións. Estábamos aquí na porta ca sentencias que nos readmitirán a traballar, pero o comportamento del dentro, nada, cortes de manga, tocando o cu, e que non hubo maneira de entrar. Deixaron entrar a Guardia Civil saleu pa fora, dixo que nos manifestáramos o que quixéramos aquí fora, pero que non se podía entrar pa dentro a traballar. Nos entendemos que esta actitude son totalmente reprobables, incluso o decimos como un señor con este tipo de actitudes pode estar ao frente dunha institución como é unha residencia a terceira idade con xente, personas maiores, cando realmente non hai ningún respeto hacia estas personas. ¿No? Non sei se é que ten moitos amigos ou hai influencias polo medio, non o sei, non entendo nin o comportamento del, nin da Xunta, nin dos servicios xurídicos, nin de nada. Non vale para nada a xustiza. O esperpento no Valle Inclán comezou en 2013 cunha campaña de acoso patronal ás traballadoras máis reivindicativas que rematou co despedimento de todo o comité de empresa. O xerente, Enrique Martínez, tentou desde entón liquidar a empresa que xestionaba o centro para dificultar as reincorporacións, o tempo que transfería o restante cadro de persoal a unha nova. En todo este proceso, o empresario xerou un clima de terror laboral e coaccións para tentar saírse coa súa. Nada, que me gustaría que isto acabara e que pudéramos entrar a traballar, que nos único que queremos é traballar, e a nosos ancianos que sempre os quixemos e os respetamos un montón. Para Ciga, esta situación revela a connivencia da Xunta de Galiza, que permite estas prácticas nun centro con 110 prazas subvencionadas. Por todo isto, demandan unha nova adxudicación, alén de reivindicar que a Fiscalía e Xulgado do Social fagan cumprir as sentenzas. Tamén o chamamento que queremos facer a Xunta de Galicia xa que mañán a Xunta sacou o 10 días de plazo para volver a facer poxas polo tema das 110 plazas. Mañán se remata o plazo para a presentación destas propostas e, bueno, o que nos tememos en este momento era que, como este señor aínda non está habilitado para concurrir a este tipo de concursos públicos, esperemos que, lóxicamente, a empresa que vai a acoller os servicios é unha empresa solvente, polo tanto, se garanticen tanto os postos de traballo como as 110 plazas aquí en Vilanova na residencia. O que non nos valdría, lóxicamente, que estas 10 plazas se foran distribuídas por outras residencias de todo o país ou, no seu caso, foran distribuídas ou repartidas en outros centros, co cal Vilanova se quedaría sin as plazas e sin os postos de traballo.